Os gobernadores civís non dan o paso de armar as milicias obreiras, ou ese paso moi serodio, que non se pode organizar unha resistencia militar ao golpe, ou armada, cando menos, como si foi o caso en Madrid, como si foi o caso en Valencia, como si foi o caso en Barcelona e noutros lugares. Recordo o día que cunha especie de cesta no que traería a súa pouca roupa interior e algunha cousa, algún enser, vexo chegar a meu pai que regresa de San Simón. Acabou no campo de Catús Vilarí e despois do campo de Catús Vilarí saiu para traballar buscando o traballo mellor e o castigaron mobilizando nun grupo de traballadores estranxeiros que tamén abandonou e entón o meteron no campo disciplinario de Bernet. Se sufrió mucho en aquellos años, sobre todo por las familias, ¿no? Santiago Macías dice en uno de sus libros que cada fosa que abre es una herida que se cierra, ¿no? Creo sinceramente que esto es así. Os temas que trata cousas como a ecoloxía, como a xustiza social, como a inmigración, son temas de todos os tempos, ¿no? Cousas conectou na súa época co público e cousas conecta co público de hoxe. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.